Ola, boas tardes. A relatora e o presentador teñen unha petición e é que a xente que estades aí detrás agradeceríamos moito que nunha sala tan grande como este os acercaseis máis. Moitas gracias por estar aquí hoxe pola tarde, por achegaros a estas primeiras filas, porque sempre unha situación moito máis agradable para os que estamos aquí na mesa nunha sala tan grande como esta. Bueno, pois a conferencia de hoxe pola tarde, que queremos que se convirta despois nun coloquio con todos vosotros, como é a dinámica habitual destas xornadas, vai a impartila Olga Rodríguez. Olga Rodríguez, a quen xa presentei unhas cuantas veces nestas xornadas e noutras actividades de formación, poderíamos decir que unha das persoas, ela me está mirando de reojo pensando o que vou decir, pero non, porque é difícil tamén decir sempre cousas novas de Olga, pese a que Olga sempre sorprende, non? Estamos mirando a presentación que tiña preparada para hoxe e Olga é unha persoa que leva xa un certo tempo en bibliotecas escolares, como docente en su centro tamén, pero é unha persoa que sempre está na vanguarda das bibliotecas, non? Eu creo que podíamos decir que o faro e guía dunha das bibliotecas emblemáticas de Galicia, que é a do CEI Milladoiro de Malpica. Unha persoa que por su formación estivo en moitas ponencias de formación de profesorado no ámbito de bibliotecas escolares, pero ela mesma, se miras o seu currículum e se falas con ela, pois ela tamén a sí mesma se forma completamente e totalmente en moitas actividades. Estaba mirando agora que é diplomada en bibliotecas escolares, cultura escrita e sociedade en rede pola Universidade Autónoma de Barcelona no 2011. É unha persoa moi inquieta e esa inquedanza leva ya pois a estar sempre investigando, avanzando, sobre todo na práctica pedagóxica da biblioteca do seu centro. Múltiples aspectos, dende o fomento da lectura, a xestión da biblioteca, os proxectos documentais da biblioteca, a competencia informacional, todos os temas que vai tratar hoxe aquí. Moitísimas gracias, Olga, e pasamos a escoitarte. Ola, boa tarde. Bueno, eu, si, verdad, non contou ningunha mentira, Javier, pero eu son unha maestra de pueblo, levo moitos anos traballando na escola pública, sempre, por a miña elección personal, na escola rural, é o mundo no que me sinto, no que creo que o meu traballo ten un certo valor e gústame facelo así, non ten mérito ningún, é a miña maneira de ver a educación e tal como me gusta a min presentarme, eu sou unha profe, unha maestra, vou á escola todos os días, como a vos, vale? Entonces, todo isto que aquí, que vades a ver aquí, pois é o meu traballo, o traballo dos meus compañeiros, é unha maneira de facer escola, hai moitas. A charla titúlase Competencia Informacional e Currículum, porque esta é sempre a miña maneira de ver o tema, non? Eu creo que todo o que facemos na escola ten que ser escolar, e que sexa escolar significa, baixo o meu punto de vista, que ten que ser curricular e avaliable. E, ademais, podemos facer outras cousas e facémolas, non? Pero o enfoque para min sempre é ese. O tempo escolar é moi escaso, son apenas 5 horas diarias, o día ten 24, polo tanto, hai outras 19 onde non temos nada que ver cos nosos escolares. Esas 5 horas que están con nós é escola e é traballo escolar. E podémolo facer de múltiples maneiras, verdad? Hai moitas maneiras de facer escola. Ben, indo ao tema que nos ocupa, desde que apareceu en escena, sobre todo a LOE, a LOE trouxo novidades, ou aparentemente trouxo moitas palabras novas ás nosas vidas. E unha das que trouxo foi as competencias básicas. Entonces, empezámonos a sentir exixidos por este concepto de competencias básicas. Claro, coa competencia lingüística, coa competencia matemática, bueno, esas parece que presentaban menos interrogantes, pero claro, e a competencia no tratamento da información e competencia digital. Entonces, bueno, isto estaba na lei e tiñamos que implementalo, non había moitas guías para facelo. Entonces, de alguna maneira, cada profesor, cada claustro, cada equipo foi buscando a súa maneira de ocupar este hueco que se abría, vendo como isto se levaba ás programacións ou como isto se podía facer.
efectivamente, a competencia informacional foi ocupando un lugar nas nosas aulas, entendida de diversas maneiras, de múltiples maneiras, a veces entendida, e recordaredes comigo, aquelas aulas de informática, onde tampouco se sabía moi ben cal era o contido que había que darlles, pero, bueno, nos íbamos como experimentando. E, entonces, en ese sentido, empezou a patentarse unha especie de sistema de que estas cositas eran como paraescolares, non eran como... non eran estrictamente escola, a escola era outra cousa, non era o libro de texto, a clase, os exercicios, e entonces facíamos outras cousas. E ben, isto non é non pretende ser un punto de vista crítico, era un punto de vista real, e máis, a mí parecíame mellor incluso donde se facía así que donde non se facía de ninguna maneira. En este momento tamén, cada vez hai máis centros que propoñen á súa comunidade escolar un proxecto documental integrado, anual, que tamén con frecuencia, con demasiada frecuencia, ao meu ver, está como descontextualizado, descontextualizado do que é o traballo escolar propiamente dito, que eu insisto, o traballo escolar ten que ser curricular e avaliable. De feito, moitas veces, moitos de vos e moitos compañeiros que levan bibliotecas escolares lamentanse de que cando os compañeiros os ven polos pasillos da escola salen correndo en dirección contraria, porque aí ven a profesora da biblioteca a propoñer unha actividade, a propoñer unha tarefa, a propoñer algo que o profesor vive como algo a maiores. O sea, é como aquele exemplo, unha anécdota que é real, que me oíchedes contar algunhas veces, de unha persona que facía dieta e logo comía, non? Claro, isto non pode ser, o sea, o que non podemos é estar comendo, entendendo por comida a programación curricular normal, e logo facer dieta, é dicir, e logo facemos proxectos, e logo facemos traballos documentais, e logo facemos tal. Non, temos que buscar a maneira de que esas dúas cousas casen, de que esas dúas cousas sexan a mesma cousa, de que non sexan dúas cousas, vale? Con distintas tallas, con distintas medidas, e cada un partindo desde onde está, que é o que hai, non? Quero que vexades agora isto. Este é un vídeo que é moi vixente porque o gravamos hai nada, ano e medio, creo. Bueno, fixo un ano en xuño, é un vídeo gravado na nosa biblioteca escolar para o Ministerio de Educación, dura 10 minutos, pero eu creo que vos pode dar unha vista de conxunto. Como non estou moi segura de que vayamos a chegar ao final da charla, eu creo que pode dar unha vista de conxunto de cal é o plantexamento que facemos do traballo documental ou da competencia informacional. Porque o da competencia informacional, esta parte salteina, porque pola mañán Mónica Baró fixo unha parte do traballo que eu traía pensado e reflexionado, pero que estuvemos todos na conferencia de Mónica Baró, xa vichedes isto que ela puxo de manifesto, que na anterior lei de educación, bueno, na anterior, non hai anterior, porque en este momento somos unos jefes que mantenemos 2 leyes de educación vigentes dentro de los colegios e non pasa nada, verdad? Pois ben, a LOE falaba de competencia de tratamento da información e competencia digital, e sospeitosamente na nova lei de educación, esta que pode ser que sexa el 11 por efímera, pero de momento non sabemos se vai ser efímera ou non, é a que temos. En esta lei de educación, a competencia xa non se chama de tratamento de información e competencia digital, chámase solamente competencia digital. É verdad que, como dixo Mónica, logo, se rastreas a letra da lei, sí que aparece eses procedimentos que queiramos ou non temos que implementar nas aulas, pero nas competencias non aparece. Ben, vamos a... E como se le daba isto para que anduviera, vale? Aquí. No. Este es el sonido. Será aquí. Isto funcionaba aí un minuto, ¿No le dicen a esta muchacha que no se fuera lejos? No, pero ya viene. Ah, bien, ahí está. Ya está, pero no va. ¿No va? Yo no sé. No sé, será que no, porque aquí... No, ahí avanza rápido. No sé. Espera, que yo creo que baja. Estamos perdiendo
non va. No sé por qué se nos fue de esto. De onde se foi? Pois é da vista completa, pero eso é ver pantalla completa. Bueno, pantalla completa, sí, pero non va. Gracias. Estamos no CEIP Villadoiro de Malpica, un centro escolar dunha pequena vila mariñeira, periférica, con unha renta media baixa, donde o acceso aos bienes culturais, polo tanto, é escaso e donde este centro público é a única oportunidade de acceso á educación que teñen estes rapaces. Todo isto comprométenos especialmente coa compensación das desigualdades sociais de partida e, ademais, co que nos entendemos como excelencia en educación. Os rapaces desta comunidade ou se educan aquí ou non teñen outras posibilidades. Esta biblioteca escolar e este centro foi premiado polas súas boas prácticas en bibliotecas escolares polo Ministerio no ano 2007. Con esta forma que ten actualmente, funcionamos dende o ano 1996, primeiro con recursos propios do centro e a partir do ano 2006 con recursos da Consellería de Educación a partir do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares. Esta biblioteca escolar, tal como está concebida, non só é o centro de recursos de todo o centro, sino que é tamén o depósito de combustible das distintas programacións que se fan nas aulas. A experiencia que se vai a ver é unha de tantas experiencias das que suceden en esta biblioteca cada día. Trátase dun traballo documental plantexado para un aula de sexto de primaria que incluye descriptores de todas as competencias, especialmente da competencia de tratamento da información e digital. Dende o seu diseño inicial para esta biblioteca, nós sempre puxémolo foco na competencia informacional, que daquela non se chamaba así, chamábase educación documental e logo tuvo outros nomes, pero para nós foi sempre un centro de atención. A partir de que en 1994 encontramos o traballo das profesoras Baró e Mañá con unha programación de obxectivos, contidos e actividades de educación documental e pareceunos o documento idóneo para traballar sobre el. A partir de aí fomos diseñando outros materiais que nos axudaban a conseguir isto que para nós era imprescindible, familiarizar aos rapaces co tratamento da información, coa búsqueda da información e coa conversión da información en coñecemento. Todo isto facíamolo a demanda dunha parte do profesorado que estaba moi próximo a movimentos de renovación pedagóxica, próximo e utilizador das técnicas Freinet, dos proxectos de Kilpatrick, pero coa aparición na LOE do concepto de competencias hubo unha diferencia fundamental. O concepto das competencias, que efectivamente confirmaba o traballo que nos levábamos feito hasta ese momento, xa non era unha cuestión opcional, non era para aqueles profesores que así o desexaban ou que así o plantexaban, era para todos. De maneira que era necesario introducir esa competencia en todas as didácticas, en todas as organizacións de contidos que facía o conxunto do profesorado, pero para todos os profesores. O primeiro que fixemos foi un vaciado dos libros de texto para ver como plantexaban eles para didácticas máis tradicionales a consecución de esta competencia. E encontramos múltiples propostas do tipo fai un traballo sobre, busca información sobre, busca en internet, pero ningunha sola indicación de como se facía eso. Ningunha sola indicación de cal era a didáctica concreta de eses procesos e desas propostas. Non era un problema para nós, pero asumimos desde a biblioteca e como conxunto do centro no seu conxunto, asumimos o traballo de elaborar materiais, de facilitar ao conxunto do profesorado ese tránsito, porque era necesario introducir eses descriptores, esa nova maneira de organizar os contidos, introducila en todas as didácticas. Sabíamos como se definía a competencia, había que identificar a necesidade de información que quero saber e, por outra parte, había que saber tamén onde buscar esa información que necesito. Nos xa tiñamos
toda unha xerarquización dos tipos de documentos. Os nosos rapaces coñecían a diferencia entre unha enciclopedia, un diccionario enciclopédico, unha monografía, un atlas, e sabían cal era o documento axeitado para satisfacer calquera necesidade educativa. Ademais, tiñamos tamén un programa que alfabetizaba nos tópicos documentais e enseñábamos a utilizar índices analíticos, sumarios, glosarios. Enseñábamos tamén a implementar diferentes tipos de lectura, unha lectura selectiva, unha lectura detallada, distintos procesos de lectura para distintas necesidades e para implementar en momentos diferentes. Mención aparte requiere a búsqueda de información en liña, porque se ben comparte moitos dos seus procedimentos coa búsqueda en papel, ten unhas características que a diferencian. Por un lado, a fiabilidade e por outro lado, o volumen. Cando un rapaz ou un profesor entra nesta biblioteca a buscar un documento en papel, sabe que os documentos para chegar aquí atravesaron distintos filtros e fíase do que vai a encontrar aquí. Sabe que hai unhos mínimos de calidade, unhos mínimos de actualidade, unhos mínimos de coherencia, unhos mínimos de cientificidade. Ben, isto que sucede nas bibliotecas de ladrillo non sucede na rede. E por outra parte, cando entra a buscar un documento para satisfacer unha necesidade informacional, na biblioteca pode encontrar un número limitado de documentos, 40, 60, 100. Non é así na rede. Na rede o volumen de información é directamente inmanexable. Necesitábamos, pois, elaborar algunha guía que guiase tanto os escolares como os profesores para facer búsquedas eficaces. E aí recurrimos, foi de moita axuda, aos estudios do profesor Casani, que nos enseñou a valorar a fiabilidade dun sitio web, e logo recurrimos tamén ás bibliotecas de Montreal, que desde hai moitos anos elaboran guías para os seus usuarios sobre como buscar información de maneira eficaz. Con todo eso, recuperamos o traballo que nós xa tiñamos feito, tiñamos unha guía para guiar os nosos escolares na búsqueda de información, unha guía que secuencia paso a paso os pasos que deben seguir nun traballo documental. Tiñamos todo o que é o traballo de tipos de documentos e xerarquización, tiñamos todo o que é o traballo de tópicos documentais e a súa xerarquización, e elaboramos esquemas textuais para textos non narrativos. Nas didácticas, normalmente dentro das aulas, pedimos a restitución de traballos documentais, entrevistas, textos expositivos, biografías. Ben, elaboramos esquemas textuais para eses temas e, por suposto, unha guía para buscar na rede. E todos estes documentos, o profesorado, cando quere traballar na biblioteca ou nas aulas, porque este traballo vai e ven, a veces o escenario da biblioteca e a veces é a aula, o profesorado conta con copia en papel de todos estes documentos que acabamos de explicar, e ademais tamén os ten en línea a través dos múltiples blogs que temos publicados. Por outra parte, a biblioteca, cada vez que fai unha proposta ou das múltiples que facemos ao longo do curso sobre temas interdisciplinares, as emocións, polo Samaín, o Antroido, o Día da Paz, o Día da Muller, incluímos sempre propostas de búsqueda documental que incluyan alfabetización con estos documentos. E que hai da competencia digital? Porque non nos chega con facer dos nosos escolares consumidores responsables. Ademais, pensamos que unha persona ben alfabetizada non só ten que ser un consumidor responsable, ten que ser tamén un productor. E enseñamos os nosos escolares a producir documentos para ser publicados. De momento, todos os ciclos contan con un blog, e recurrimos aos estudios do profesor Felipe Zallas, que nos explicaba perfectamente cales eran as características do texto electrónico. Con ese modelo textual, os nosos escolares publican textos electrónicos. E, ademais, en moitas das propostas de traballo documental, como por exemplo a que vades ver hoxe, a restitución pídese en formato electrónico. De maneira, o que vades ver usar é a guía de búsquedas eficaces, os esquemas textuais, neste caso usarán o esquema de traballo documental e o esquema de texto electrónico,
O profesor conta con todos os descriptores que atinguen a todas as competencias, pero fundamentalmente a competencia informacional, a digital e a competencia lingüística. E, finalmente, a produción é un produto electrónico. Sobre a confección de traballos, algo que nos parece moi importante é a ética das publicacións. Entonces, preparamos tamén para os nosos escolares unha guía de como se cita. Eles saben que calquer documento que utilicen nas súas investigacións ten que ser citado, porque hai unha ética das publicacións que nós queremos manter. Para o profesorado, esta maneira de traballar leva implícito un pequeno cambio de rol. Xa non somos nós os que diriximos a clase, aunque a seguimos dirixindo, pero deixamos máis autonomía nas mans dos escolares e nós poñemos o foco no proceso. Interésanos moito como vai, sabemos que o proceso educativo sucede no proceso do traballo, mentres que os rapaces céntranse no resultado. Ben, o círculo perfecto do traballo documental é, unha vez plantexado, eles van traballando e constantemente consultanse borradores, ata chegar ao produto final. Estamos no CEIP Villadoiro de Malpica. Deixamos de estar xa, con a renta media baixa. Ben, isto intentou ser, isto é real, isto que acabades de ver é real, claro, e intenta ser, pois eso, unha vista panorámica máis ou menos do que agora iremos desgranando, non? Eu intentarei responder un pouco a estas preguntas, vale, moi ben, temos aí a competencia informacional, pois que fago, como o fago, onde meto todo eso e para que o uso. Isto desde o punto de vista de nós como profesores. E desde o punto de vista do alumnado, é verdad que estamos ante unha xeración de consumidores de tecnoloxía, pero hasta que punto son produtores. É a nosa misión, é unha misión escolar, si enseñalos a ser produtores de contidos, desde o punto de vista escolar e das materias que se imparten na escola. O concepto de competencias, cando chegou a nosa vida, que xa vos dixen que foi, bueno, xa sabemos todos que foi coa anterior Lei de Educación, é un concepto que chegou para quedarse, o sea, que cambie como cambia a Lei de Educación e chegue a lei que sea, o concepto de competencias seguirá aí, é dicir, teremos que seguir respondendo a ese punto de vista, porque é un concepto que está amparado por que chegou a nós da man da legislación europea. Ben, sobre o concepto do que é ser competente, todos o temos claro, pero a min sempre me gusta recordalo, non? Ser competente, ademais de saber, claro que sí, que hai que saber facer, son destrezas, son habilidades, son procedementos, e hai que saber ser, é dicir, todas estas destrezas, estas habilidades, estes procedementos van amparados ou non, depende, nunhas determinadas actitudes e en valores. Desto é do que falamos cando falamos de formar alumnos competentes ou de cando nós nos sentimos competentes en depende que cousas, non? Bueno, si fixera falta, que se houbera que responder a por que tal, isto é o que hai cada vez que os nosos escolares son avaliados por alguén que non sexamos nós. Eu non entrarei a valorar se as probas de Abaldía son buenas, malas, regulares ou medio pensionistas, e moito menos sobre PISA, pero esta é a realidade de momento. E tanto nós, coa escola que facemos todos os días, como os nosos escolares que son sometidos a este tipo de probas, temos que dar respostas a isto. Entón, bueno, de alguna maneira estamos comprometidos con traballar deste modo, con facer escolares competentes. Ben, postos de acordo neso, vale,
podemos presentar os contidos tal e como supoño que leíchedes, porque a leímos con atención al 11, e vedes que unha e outra vez propónsenos que presentemos os contidos en forma de tarefas integradas. Sí, claro, pero tampouco podemos dar por sabido estas cousas, verdad? E que é unha tarefa integrada? Bueno, pois máis ou menos sería isto que vedes aí. Dicir, unha tarefa integrada é unha proposta de traballo que normalmente incluso podemos secuenciar en varias actividades, que incluye contidos de varias áreas, descriptores de varias competencias e que resolve un problema. E o gran... eu, se teño que facer unha definición rápida do que é unha tarefa integrada, sempre fago alusión a este punto, ao cuarto, é dicir, unha tarefa integrada sempre ten unha parte de reflexión, unha parte de creación, nunca é algo automático, sempre hai que pararse a pensar. E, ya xa digo, con frecuencia está a súa vez subdividida en varias actividades. E na tarefa o que facemos tamén é sempre solicitar un produto final. Bueno, este é un cuadro que a mí me gusta moito. Eu encontreino nunha presentación de Ana Basterra, que é unha profesora e asesora nun CEFORE no País Vasco, pero logo outro día tamén estaba buscando algo desto e encontreino tamén nunha presentación do Goberno de Canarias firmado por outra persona, e entonces, bueno, yo ya con estas cosas me empiezo a perder un poquito, porque era exactamente o mismo cuadro, pero asinaba outra persona. Bueno, eu encontreino no de Ana Basterra e non sei se foi antes ou a Galiña. A mí pareceme que aquí queda moi clara, se é necesario, a diferencia entre o que é unha actividade e o que é unha tarefa. Realmente a característica fundamental das tarefas é que a tarefa preséntase sempre dentro dun contexto e mobiliza os recursos personais dos rapaces que se enfrentan, dos rapaces ou nós tamén nos enfrentamos con moita frecuencia a tarefas que requieren que mobilicemos previamente ou a posteriori ou polo medio os nosos recursos persoais, é dicir, cousas que xa sabemos ou destrezas que temos ou habilidades que posuímos, e que as vamos a volcar nesa tarefa que se nos presenta. E logo, que a tarefa sempre implica unha reflexión, sempre hai que, unha vez proposta, unha vez que sabes o que che pediron e que sabes a onde tes que chegar, é necesario pararse e dicir, bueno, e isto, e por que camiño vamos, ou como facemos, e a veces preséntanse múltiples camiños para dar unha resposta adecuada. Ben, para min, eu estaba unha diapositiva que repito desde hai moito tempo en prácticamente todas as miñas presentacións, porque, ao mellor, visto neste foro non ten ninguna importancia, pero dentro da vida dos coles de cada día, dentro dos centros educativos, esta diapositiva é importantísima, porque dentro, a realidade de cada centro educativo di que nos centros cohabitamos, un centro é un ecosistema onde cohabitamos personas, bueno, pois de diferentes procedencias, xa non digo xeográficas, de diferentes procedencias intelectuais, con diferentes formacións, con diferentes intereses, con diferentes gustos, e incluso a nivel didáctico, cando falamos de programar, cando falamos de contidos, cando falamos de ensinar, haise que poñer de acordo sobre de que estamos falando. Por qué? Pois porque temos visións diferentes e formacións diferentes. Entonces, o fácil, o probable, o frecuente é que dentro do mesmo claustro haxa distintos puntos, é dicir, entre un extremo da ponte, que é a didáctica máis tradicional, todos conocemos exemplos de didácticas tradicionais, non? E outro extremo da ponte, que sería unha didáctica plenamente alfin, aí, en distintos puntos desa ponte, situámonos todos. Eu deixarei o vosso criterio pensar ou reflexionar sobre en que punto se encontra cada un de nós e logo en que punto se encontran a media do teu centro, os teus compañeiros de ciclo, os teus compañeiros de equipo, os teus compañeiros do que sexa. E eu, a receita que me parece que hai que practicar ou que hai que facer é que aqueles que estamos un pouco máis adiante no percorrido desa ponte, que a todo isto esta ponte non ten fin tampouco, tampouco nos vayamos a engañar, isto continúa sempre un poquito máis allá. Pero bueno, aqueles que podemos estar un pouco máis adiantados, para que realmente un cole funcione e funcione ben e sea un ecosistema respirable para todos, é que vamos dando a man a outra xente, axudando a transitar, pero a transitar tranquilamente, porque non hai nada que me mereza máis respeto que unha persona que cada día entra nun aula e se encontra con 30, 20, 18 ou os que sean, rapaces dos que somos responsables. E sexa cal sexa a didáctica que practica esa persona,
ten que ter todo o apoio do mundo e toda a axuda do mundo e todos os recursos do mundo, os que se poden aprender fora do centro e os que podemos dar, repartir, comunicar, compartir dentro de cada centro. Eu sei que hubo momentos na historia pedagóxica deste país onde os claustros vivíamos divididos, de espaldas. Unha parte, sempre había unha parte, digamos, máis progresista dentro da didáctica e outra parte, digamos, máis conservadora. Bueno, eu creo que esas dinámicas hai tempo que están abandonadas e hoxe dentro dos centros falamos de dinámicas de colaboración, onde uns axudamos os outros e uns tiramos dos outros, porque ao final o obxectivo de todos é exactamente o mesmo. Ben, estos son parte dos documentos dos que eu vos falaba. A presentación vai a quedar aquí. Estos enlaces, todos eles están activos. Nos diseñamos máis ou menos, este diseño está nun artigo que se publicou no último número da Revista Galega de Educación, onde se fala destes 3 niveis, que, bueno, eu falo de 3, podería repartilos en máis, pero, bueno, a grosso modo, e para entendernos, dentro dos centros educativos, poderíamos falar de un nivel básico, é dicir, está claro que todos temos que levar adiante esta competencia da que falábamos, verdad? Moi ben, vale, aí hai un nivel básico, un nivel medio e un nivel avanzado. No nivel básico estaría o caderno Alfin. Este caderno vou vos enseñar o guión, por suposto, este público está descargable, en fin, todas estas cosas, non? Ten unha primeira parte que é onde propoñemos ou achegamos procedementos para que as búsquedas na web sexan eficaces, non? Bueno, sobre isto non me vou a estender, sería materia casi de outra charla. Ten unha guía das etapas do traballo documental, é dicir, se llevamos a propoñer aos nosos alumnos que fagan un traballo sobre, bueno, pois hai unha guía que vai guiando ese proceso, que ten ese proceso secuénciase en determinados pasos e xa está aí, os rapaces teñen esa guía e tranquilízalles moito, non? E a nós tamén, claro, porque é como transitar con un mapa na man, non? Logo hai un guión para a cita bibliográfica, hai que citar e hai que enseñar aos rapaces a citar. E eu, ademais, isto levo mal, porque costanos moitísimo traballo, a nós tamén, a mí a primeira. Costanos moitísimo traballo, non porque teñamos ánimo de apropiarnos do traballo de outra persona, non, sino que directamente dá traballo. Se ao mellor estás unha tarde traballando e consultaches 15 documentos, oye, dá traballo ir tomando nota de cada documento que consultaches, dá traballo ir tomando nota de cada libro de onde sacaches información, pero hai que facelo, e hai que tamén dá traballo corrixir ortográficamente un documento, e isto facémolo sin problemas. Pois isto, a pesar de que dé traballo, hai que facelo. O que non pode ser é que despois de estar insistindo en todo isto cheguen alumnos, porque os nosos alumnos cando salen de primaria espállanse, porque, bueno, teñen familia na Coruña e outros van a Carballo e outros quedan salí, outros van a Ponte e outros, bueno, espállanse en múltiples institutos e cada vez que chega un dicindo, mira, fixen un traballo, sí, pero é que o profe dixo que non facía falta que puxéramos bibliografía. A mí me llevan todos os demonios, porque sí fai falta poñer bibliografía, claro que sí, é necesario. E hai que enseñar a facelo, sobre todo é necesario porque temos que dar exemplo. Nos podemos comer coa man na nosa casa se nos dá a gana, faltaría máis. Ahora, cando estamos comendo en público non comemos coa man, por qué? Pois porque non, vale? Entonces, eu nesto fago moito fincapé de como se cita un libro, de como se cita unha web, de como se cita unha imaxe, etcétera, etcétera, non? E logo, neste mesmo caderno aparecen uns cuantos esquemas textuais, non pretende ser exhaustivo, de feito, con frecuencia vámoslo actualizando, vamos metendo un esquema textual máis. Por qué? Pois porque isto hai que enseñar a facelo, porque damos demasiadas cousas por sabidas, e se en algo convírtese en escolar, cando o explicamos, cando decimos como se fai. Bueno, pois vamos a explicar como se fai, tampouco é tan difícil. Por exemplo, a escola tuvo sempre moi claro cal era o esquema do texto narrativo. Eu estou segura de que vichedes en moitísimas aulas aquelo de exposición, nudo e desenlace, verdad? E en exposición, quién, donde, e non sei que máis, pero o texto do esquema narrativo que todos temos moi introyectado, non? Ou nós como funcionarios temos tamén moi introyectado o esquema da instancia. Vos nin eu non necesitamos
unha instancia impresa para poder redactala, sabemos como se fai, sabemos cales son as partes, primeiro nuestros datos e logo expón, ras, e logo solicita, ras ou non. Témolo aquí dentro, por que? Pois porque practicamos moitas veces. Moi ben, pois convertimos en escolar o diseño do esquema narrativo do texto, que sexa, de un traballo documental. Por que van a saber facer un traballo documental? Por que? Pois non, pois haberá que enseñalo. E un traballo documental ten un índice, ten el punto 1, punto 2, punto 3, punto lo que sea, ten unha última parte que é de conclusións que pode tela e ten unha última folla que é de bibliografía. E ten esa forma. E, bueno, pero claro, non podemos esperar que isto sea ciencia infusa, porque non o é, claro. Ben, non chegarei ao final, ese cuaderno xa digo, aparte de que queda aquí, quedará cos materiais, pero tédelo en rede público e descargable, o sea, non hai problema. E logo temos tamén isto, que é a programación de uso da biblioteca escolar. Esta programación, o primeiro documento, eu xa o decía no vídeo, o primeiro documento que encontramos era un documento semellante das profesoras Baró e Mañá, e aquí, isto tampouco pretende ser exhaustivo, a min encántame que estes documentos circulen, porque cada man que os toca é unha man que os enriquece, non? Entón, aquí está, máis ou menos, como punto de partida, pode servir desde o segundo ciclo de educación infantil que ensinar e que se pode facer, vale? Aquí está desde a formación de usuarios hasta, bueno, pues distintas, cando introducir as búsquedas en línea, bueno, cando nos parece, cando nos consideramos que hai que introducila, para criticar, para completar ou para facer outro, como base, eu creo que é un documento que a min gustame moito que circule, porque non habendo outro, podedes dispoñer deste sin problema. Iso sería o nivel básico, é dicir, un profesor que ten unha didáctica moi tradicional, bueno, pois coa axuda do caderno Alfin ou coa programación de uso da biblioteca xa pode empezar a introducir na súa didáctica outras cousas, vale? Logo, no nivel intermedio, estarían estas tarefas das que eu falaba, a biblioteca, a nosa biblioteca, co gallo de datas especiais, sempre fai propostas ao profesorado, non? Pois eso, o que decía eu aí, nos Amaín, nos Namorados, na Paz, non sei que, en todas non, e desde que nos fixeron o recorte de profesorado, no noso centro decideuse que eran unha data en cada trimestre, e entonces alternamos. E entón, se este ano tocou Samaín, pois os derechos del niño va a ser que non. Por qué? Pois porque a biblioteca non dá abasto para todo, porque ao final sabédelo como é, dicir, estamos moi escasos de tempo e cada vez máis escasos de profesores, non? Por exemplo, o segundo trimestre, o ano pasado, celebramos a Paz, pois este ano toca o Día da Muller. E xa está. E logo podemos facer algo puntual para outro día, pero como proposta de traballo, entonces, nos, a biblioteca aproveita porque nos consideramos que isto é un apoio que a biblioteca debe prestar ao resto do profesorado, aproveitamos para, dentro destas datas, facer sempre unha proposta documental, que poden ser, por exemplo, eu aquí, creo que o que hai é sí, son traballos, aquí vedes, por exemplo, un curso, fixo un Kamishibai coa biografía de Marie Curie e expuxo ao resto dos profesores. Estes fixeran, o que pasa que esta aplicación cerrou, non importa porque o temos tamén en audio, fixeron a vida de Maruja Mayo, estes outros fixeron un mapa, e con un mapa explicaron a vida de Amelia Earhart, e como fixeron esas búsquedas co cuaderno que vichedes antes. Estos de Teresa de Calcuta eran de primeiro, tamén fixeron tal, Pinito de Loro, estes estaban co rollo do circo, e entón fixeron unha presentación coa vida de Pinito de Loro, este era o meu curso, tiñamos a música, e fixeron a biografía de Susana Sibane. Isto é unha tarefa proposta desde a biblioteca. Claro, na miña aula traballase máis con isto, sí, entonces, bueno, pero, por exemplo, a mellor hai rapaces destes outros cursos que acabades de ver, que ao final, ao cabo do ano, solamente fan as propostas que fai a biblioteca. Bueno, pois xa está, xa fan algunhas, e fanas ben, e xa está, e non se lle piden nada máis.
E logo, claro, no nivel máis avanzado xa tendríamos os PDIs diseñados polos profesores. Aquí teríades o proxecto da música tradicional. Bueno, pois o que fai aí o profesor é integrar diversas competencias. Eso tamén está en liña, tamén o tedes aí, tamén é accesible. O sea, bueno, eu agora non me vou a estender sobre isto, no? Pero é un PDI, aquí hai varias tarefas e cada tarefa a súa vez secuenciada en distintas actividades. Vale. Que teño que ensinar, entonces? Pois teño que ensinar, esta é a ficha esta de etapa desde búsqueda documental, que decía vos que lles facilitamos aos rapaces cando empezan o seu traballo. Temos que ensinar a planificar, a buscar, bueno, da igual porque este era outra vez o caderno Alfin, o sea que aí estaba enlazado o... Quero ir a la presentación. No, quero ir a la presentación, sí. Eu no meu cole non teño pantallas táctiles. Es la primera. No, todo esto es para cerrar. Si lo cierro y punto. ¿Y aquí es la tuya? No, esa non é a presentación, ese é o caderno Alfin outra vez. Bueno... Espera. ¿Y dónde está la presentación? La debiste de cerrar. ¿Sí? Sí. Dale ahí. Dale ahí. Cierra eso. Sí, cierra. Y la abrimos otra vez. ¿Qué es este? En esta. Sí. Vale. Decía que enseñábamosles a buscar, enseñámosles a recoller, bueno, o de avaliar a información, isto, bueno, pois ben. A min, este libro que vedes aquí citado, que aparece tamén na bibliografía, son dous ingleses, bueno, no mundo anglosaxón isto está moi traballado, que traballan con isto en educación infantil e con nenos de necesidades educativas especiais. A min encántame, eu probei o uso das tablas, a ver, para xente maior, bueno, non me parece a mellor das maneiras de traballar, pero para buscadores neófitos e, sobre todo, para rapaces pequenos, dan un resultado excelente. O sea, é unha tabla que se fai con columnas de que sei de calquera tema, do tema que sexa, que é o que quero saber, que aprendín e onde podo atopar a información. E funcionan moi ben. Recomendo vos encarecidamente a lectura dese libro porque parece mentira, pero funciona. E dá moitas pistas, sobre todo para a xente que do primeiro ciclo, do segundo ciclo de educación infantil. Bueno, temos que enseñar a citar e temos que enseñar a presentar tamén, claro, non? O que vos decía dos esquemas narrativo. Isto é algo que nós facemos como modelo para eles e tranquiliza de unha maneira tremenda, porque os rapaces, claro, cando estamos no marco da escola, cada vez que lles presentamos un documento, de verdad, eu teñolles visto as caras, claro, ven un tomo del Larousse e teñen a sensación de que unha entrada do Larousse hai que leela enteira, con esa lectura escolar pormenorizada e de aprender. No. Entonces, vernos a nós que como modelos actuamos diante deles facendo unha lectura rápida, no? Ou facendo unha lectura superficial, ou chegado o momento facendo unha lectura intensiva. Isto gustalles porque tranquiliza, porque saben que poden facer unha lectura rápida, pois o que facemos por un índice analítico ou nun xornal. A min isto gustame facelo como modelo para eles, logo xa o fan solos, porque les sale del alma, claro. Como o fago? Bueno, pois, no de como o fago espero que non como a min, claro, porque estou vos falando de todo isto e estades aí sentados, e o ideal sería que todo o mundo tuvera diante unha pantalla e estuvera interactuando con ela, non? Pero bueno, quedavos todo este material, vale. O primeiro é definir cal é a estrutura dun proxecto, non? Un proxecto, independentemente do tamaño que teña,
vale? O primeiro é definir os obxectivos, é dicir, bueno, eu que quero conseguir con isto e que lle vou a meter dentro, vale? Que quero avaliar? Porque dentro dun proxecto van a entrar moitas habilidades, moitos componentes, incluso moitas áreas, pero eu teño que definir previamente que é o que vou a avaliar, que é avaliable dentro dese proxecto e cales son as áreas ás que eu lle vou a dar relevancia, non? Definir claramente cal é o produto final, claro que sí, para que a eles lles quede claro, sobre todo, planificar as tarefas, isto dalo un poquinho ben secuenciado, definir cales son os criterios de avaliación e, por último, presentarlo a eles. O exemplo que aparece aí é, esta é unha tarefa que mistura descriptores da competencia lingüística, é un informe, o que fixeron aí, é da competencia matemática, hai que facer gráficas. Entonces, había que buscar información, e a información era o histórico da evolución, bueno, que se pedía era a evolución da venta de sardiñas no Porto de Malpica, no curso 2000, na década do 2000 ou 2011. Efectivamente, buscaron esa información que é doada, porque a Consellería de Pesca ten ben eses datos, tuveron que facer a gráfica e logo tuveron que facer un informe. Claro, para un neno interpretar esas subidas e baixadas desa gráfica, que como vedes son moi pronunciadas, pero son reales, bueno, non é fácil saber, non é fácil interpretar eso. Entón, a proposta era que investigaran en fontes orais, porque seus pais, seus avós, ou seus tíos, ou seus o que fora, é dicir, os homes que van ao mar en Malpica, sí que serían capaces de dar explicacións a eses picos, tanto ascendentes como descendentes, que presentaba esa gráfica. O texto está publicado, logo veredes, esta práctica volverá a salir despois, está publicado, o sea, aquí incluíase máis, porque eu pedía que todo isto se fixera en formato electrónico, donde eles, cada vez que publican en formato electrónico, que fan é meter a entrada e deixala en forma de borrador. Eu corrixo os borradores e, cando os damos por vos, publicanse finalmente, non? Ben, para planificar as tarefas, volvemos ao noso. O que facemos é escoller uns cuantos ingredientes. Bueno, pois que quero que teña esta tarefa? Pois quero que sexa unha produción digital, ou que sea expresión oral, ou expresión escrita, e que iban a investigar, ou vai a ser unha tarefa de creación. Bueno, eu escollo cal quero que sexan os ingredientes. E que fago? Bueno, pois esta sería un pouco a secuencia do que facemos nós. Que fai o profesor? Pois presentamos a tarefa e ofrecemos modelos. O dos modelos é importantísimo, porque a veces nós sí sabemos de que estamos falando, pero os rapaces non. Porque non somos unhas persoas cultas, estamos afeitos a traballar con moitos modelos de produtos e de producións, pero os rapaces non teñen por que sabelo, veñen á escola a aprender, non? Entón, enseñar modelos do que pretendemos é moi importante, porque para eles é moi gráfico. Entón, presentamos esa tarefa, enseñamos modelos e definimos moi ben a forma de restitución. Bueno, quero que o produto final sexa unha presentación, pois, para ser explicada oralmente aos compañeiros, ou quero o que sexa, é dicir, calquera que sexa que definamos que sea o produto final. Explicámoslle claramente cales van a ser os ítems polo que son avaliados. A min gustame poñelo en forma de plantilla. Logo, bueno, deixaré tamén uns modelos de avaliación, de maneira que eles, antes de poñerse a facelo, xa saben o que vai a ser importante, aquelo que lles vai a dar unha nota ou que vai a ser avaliable, e iso tamén dá moita tranquilidade, non? A veces en forma de plantilla, outras veces cando presentamos este tipo de tarefas en forma de webquest, pois é unha rúbrica, vale? E nós atendemos ás estrategias de búsqueda. Enseñámoslles a buscar se é que é a primeira vez, ou atendemos as estrategias se xa non é a primeira vez, correximos como facemos con calquera outro traballo escolar, e revisamos borradores unha e outra vez, porque nós sabemos que o camiño da aprendizaxe está precisamente no camiño. É un traballo que facemos a demanda, o sea, a ver, estamos con eles, tal, pero se vemos que un grupo traballa e non solicita a nosa intervención, pois, oye, pois que traballen, tú de vez en cando, pois, as por ali, preguntas ou miras a ver, pero a veces hai grupos, sobre todo en sexto, se levan traballando ben toda a primaria, en sexto hai grupos de rapaces que son capaces de traballar solo con unha intervención do profesor mínima.
vale? E hai outros que non, claro, pois como con todo, non? Nos acompañamos o camiño, exercemos de modelo, poñemos o foco no proceso e ao final autoavaliámonos. Isto que o facemos, porque eu sei que o facemos, os profesores, despois de facer calquera tema, pensamos, reflexionamos sobre que foi o que fixemos ben, que foi o que fixemos mal. Bueno, pois isto sí que o facemos, non? É dicir, que estuvo ben na miña práctica. Claro, se o nivel de fracaso é moi grande, nos facémolo habitualmente, xa sei que o facemos, non? Pero hai que facelo tamén con este tipo de tarefas. Si presentamos unha tarefa e o noso alumno, a maioría fracasa, eso non quere decir que seamos moi buenos en lo que hacemos, verdad? Non, quere decir que seguramente hai que volver a facelo porque non o fixemos ben. Algo falla no diseño cando a maioría dos aprendices non aprenderon. A min isto pareceme básico, a veces encontrome realidades que non o fan tan básico, pero eu creo que sí, verdad? Vale. E eles, que fan eles? Eles e elas, vale? Pois eles ven os modelos que lles presentamos, eles entenden, e hasta que o entendan, nós non o damos por feito, que é o produto final, eles planifican, distribuyen, buscan, consultan a planificación, ensayan estrategias de búsqueda, unhas non dan resultado, outras sí, traen a consultar os seus borradores, mira, como vamos, non sei que, e aquí que che parece, e tal, bueno, e a veces llego, é que non encontro ningunha foto de Galileo, claro, e que mira, que non había fotografía cando vivía Galileo e tal. Estas cosas que para nós son obvias, pero para eles non son tan obvias. Esta pregunta é de verdade, é real, e supoño que vos teríades 3.000 exemplos de consultas deste tipo, non? Bueno, e vamos, o que acompañamos é o proceso de como pouco a pouco van transitando de meros consumidores a productores, non? Poñen o foco no resultado e, por suposto, que se autoavalían, non? Vale. Que fan? Porque, claro, é verdad, eu escoito demasiadas veces isto de que, oi, es que ellos son nativos digitales. Bueno, sí, vale, sí, pero de que? Son consumidores, son moi consumidores do que sexa, de xogos, de videoxogos, de redes sociales, son consumidores do que sexa, pero de aí a crear contidos, non lo tengo yo tan claro, sobre todo porque teñen que aprender como se fai, vale? Entonces, eles o que fan habitualmente sí que saben buscar información, sí que saben comunicarse entre sí e a veces crean contidos de índole personal, bueno, lo de Instagram, las fotografías, tal, pero sempre de índole personal. Entonces, que é o que nos queremos que fagan? Bueno, pois nos queremos que filtren a información, queremos que sexan lectores críticos, que non todo o que está na pantalla é verdad, como non todo o que está escrito sobre unha folla de papel é verdad. As informacións hai que sometelas a unha determinada crítica. Queremos que teñan criterio propio, queremos que pensen de un modo analítico, queremos que distingan entre o que é publicidade e o que é información, queremos que se sensibilicen ante a privacidade, que isto hai que facelo, claro, e ademais cada vez é máis urxente, non? É dicir, que teñan unha conciencia clara do que ten que ser privado, de que hai unha publicación pública e unha publicación privada, non? Queremos que aprendan as reglas da publicación multimedia, queremos que relacionen a escola coa vida, claro, que non pode ser que eles cando salen da escola vivan rodeados de tecnoloxía e que cando entran na escola a tecnoloxía non teña ningún papel e se acaso algún nos momentos de lecer. Vamos a poñer unha película aos rapaces. Non, é dicir, a tecnoloxía, temos que facer que a tecnoloxía entre dentro das currículas e, polo tanto, tamén dentro da avaliación. E queremos que asuman a ética das publicacións, porque van a publicar, van a seguir publicando o resto da súa vida e teñen que saber que as publicacións en línea teñen unha ética, como as teñen todas, como ten andar pola rúa. Vale. Con que contan? Pois contan con eso, bueno, contan tamén cos libros de texto. Eu non me vou a pronunciar sobre a bondade ou non dos libros de texto, eu creo que isto é unha decisión de cada comunidade educativa e en última instancia de cada profesor, pero se hai libros de texto, benvidos sexan. O que non nos gusta é que haxa un solo, verdad? Pero 15 libros de texto dan muchísimo juego. Veña, todos para dentro. E aparte os libros de texto teñen unha cousa estupenda, todos teñen un índice maravilloso, se non hai outro documento que teñan todos, para enseñar como se traballa con un índice. E teñen a biblioteca escolar, que a biblioteca escolar en este momento ten información sólida, claro, e información líquida. Este término de información líquida que do profesor Area a min gústame moito, porque pareceme que é moi descriptivo. Ben, e algúns exemplos de tarefas. Por exemplo, tarefas moi simples. Por exemplo,
segundo a entrada de información e segundo a saída, os produtos de saída, con unha única fonte. Por exemplo, podemos ver 3 exemplos, vale? Bueno, este sería un modelo deses dos que, como da gráfica da... Este está feito coas súas pesos e medidas ao nacer e na actualidade, vale? Pero sería como da gráfica que da sardiña que vos expliquei, que vimos antes, verdad? Este, por exemplo, ten unha única fonte. A fonte é un libro de Manuel Lourenzo que está esgotado, que foi publicado por Calandraca no seu momento, pero que seguro que tedes nas bibliotecas escolares, que se chama Animais de compañía, e o que propón o autor é un xogo de palabras con 2 trozos de palabras de animais, non? Entón, a proposta que se lle fai aos rapaces é que se inventen un animal, e aquí vemos, por exemplo, a porbella, que é unha mezcla de porco e ovella, como o seu nome indica, vale? O xoacán, que é unha mezcla de xoaniña e can, un posonito, sempre hai algún alumno original, que é unha mezcla entre raposo e ornitorrinco, e un leonego, claro, estos ya los veis todo aquí, o gato can, claro, ya sabéis todos lo que es. A min encanta, este polburón me puede encantar, que é unha mezcla de polvo e tiburón. Buenísimo, buenísimo. E este o paello, que é unha mezcla de pato e coello. Bueno, pois a proposta é esta, a proposta é unha pequena tarefa onde despois o que se lles pide é que escaneen o seu traballo e que sean capaces de xuntalo nun caderno conxunto. E nada máis, esta é unha tarefa sinxela, moi sinxela. Esta tamén é unha tarefa sinxelísima, este último proxecto que se fai en sexto, que é a construción de un circuito eléctrico. O esquema do circuito eléctrico aparece en todas partes, pero claro, a electricidade non é algo que valga por sí mesma, vale se se aplica a algo. Entón, a proposta é que construyan un circuito eléctrico aplicado a algo. Entón, aquí hai un que fixe un conector e hai xente que fai propostas máis sinxelas, o que construye un faro, hai faros de múltiples calidades, é dicir, aquí é unha única fonte, ou sea, un esquema, aquí ni sequera hai que buscar, poden buscar máis información, claro, pero a información ben dada, porque é o tal, pero isto tamén sería un proxecto. Bueno, con varias fontes do mesmo tipo, na entrada, sempre falando da entrada de información, por exemplo, este foi un traballo co gallo do Día da Muller Traballadora. A proposta era facer un traballo sobre as redeiras, vale? Entonces, o que se lles pediu, aquí traballouse o esquema textual da entrevista, isto sí que se traballou en clase, e logo a biblioteca temos un arsenal de grabadoras, entón facilitouse os rapaces, e coa entrevista construída en clase, foron e entrevistaron a distintas mulleres redeiras, facéndolles preguntas, as preguntas que eles consideraron, e ao final fixeron un informe, claro, con todo o que decían. E logo moitas fontes variadas e complexas, e isto é unha web quest que podedes encontrar na nosa aula virtual sobre os romanos. Entón, claro, aquí hai que utilizar múltiples fontes. A web quest chamase, bueno, aquí hai unha investigación que a min encántame que fagan, que pídeselles, a proposta é que vai a ser o centenario non, o centenario que digo, el non sei que aniversario da Torre de Hércules, entonces o alcalde da Coruña contratou unha empresa para organizar a festa, non? Entonces, vanse invitaron un montón de personas, e a esas personas hai que decirlles como teñen que ir vestidas. A empresa de catering hai que decir que menú ten que facer para estar de acordo coa época romana, e a empresa de intendencia teñe que decir como ten que amueblar. Entonces, somos nós os que temos que pasar toda esa información. Entón, temos que construir un menú para esa cea, temos que decir aos invitados como teñen que vestirse, e temos que decirlle aos da empresa de amueblamiento como teñen que amueblar. Entón, os rapaces investigan en isto, sobre como é a comida como era unha posible cena romana de prestigio, claro. Como había que vestirse e tal. Bueno, un traballo moi bonito que está dentro dunha web quest, que xa digo, está aí no blog,
pero está na aula virtual do noso centro. E, por exemplo, cando falamos da saída, que a salida sexa un só produto. Bueno, pois, por exemplo, unha presentación do sistema solar para ser explicada oralmente aos compañeiros. Isto é algo tan simple como un texto dun conto que conocedes todos, Unha pantasma con asma, e o que se lles pedía aos rapaces era que fixeran unha lectura, como se dice, expresiva, unha lectura expresiva, que o gravaran e que editaran a pista de audio con Audacity, que é un programa sencillísimo, e aparte é un programa de software libre, utilizando os recursos que dá o Banco de Recursos do MEC, que son todos recursos de libre disposición, e que os subiran a esta plataforma que é onde temos os nosos podcasts. Fácil. O sea, fácil. Complexo, perdón, non quixen decir fácil. É complexo, pero é sinxelo. O que acabo de secuenciar eran as actividades desa tarefa, non? Isto é un proxecto dunha profesora que espero que non este en la sala. Bueno, é unha profesora que estuvo de audición e lenguaxe no noso centro, traballaba con rapaces con dificultades. A min gustame enseñar este proxecto porque detrás desto hai unha profesora que traballou moi ben isto, unha nena que non sabía ler e que non era capaz de falar. Entre as dúas entre as dúas leen este conto que coñecedes, que é o de Confundindo historias, de Gianni Rodari. Logo, bueno, isto gravouse, puxose en este formato, e o feito de que fora publicado no blog fixo que o pai da rapaza, que é camionero e non está na súa casa durante a semana e, polo tanto, non pode asistir aos progresos da súa filla, pois, cando chegou o fin de semana a casa, a nai abriulle o blog e puxolle a voz da súa filla e o señor creo que chorou como un meniño, non? Leva por título Confundindo historias. Bueno, aí hai moito traballo detrás, sabedelo ben, os que traballades con ese tipo de rapaces. Varios produtos. Cando solicitamos unha saída complexa. Bueno, pois isto, en concreto, isto é o que víades facer aí no vídeo este que se puxo. A proposta é a mesma para todos, pero a clase está dividida en grupo, cada grupo vai a traballar sobre unha comunidade autónoma e o que se lles pide é que fagan unha presentación sobre unha comunidade autónoma española. É un produto totalmente curricular, porque é de xeografía bueno, unhas veces en quinto, outras veces en sexto, xeografía de España. Bueno, eles preparan, van a fondo e logo explican aos compañeiros de maneira que o que dan é unha clase para os compañeiros, porque os compañeiros teñen que tomar notas e teñen que aprender cousas sobre a presentación que fan os outros, non? E aí, bueno, aquí se seguides hacia abaixo, pois están todos, aí está Madrid, Asturias, bueno, todas. E logo sube, no, claro, a un aloxamento de presentacións, claro. Moitos produtos variados e complexos. Bueno, pois xa desde hai unhos anos, cada vez que propoñemos un proxecto documental integrado anual para todo o cole, o que facemos é crear un blog expreso para o proxecto. Entonces, aí vanse volcando todas as actividades que se fan nas aulas, cada aula, as que propón a biblioteca xa van de oficio, e as que fan os profesores pola súa conta tamén se volcan aí. En todos estes, aquí está o Comer e Contar, que foi o proxecto do ano pasado, do ano anterior, co que seguimos este ano, o proxecto dos oficios e este que tedes aquí, que é o dos contos. En todos eles, o proxecto propiamente dito, a primeira proposta que se fai aos compañeiros está sempre aquí, na primeira parte, na parte superior, para que este accesible para todo o mundo, para que todo o mundo
a ver, a nos gustanos compartir, da mesma maneira que gustanos implementar no noso centro cousas que se fan en outros centros, pois gustanos que o traballo que nos facemos poida ser usado en outros centros, porque como la pólvora ya está inventada desde hace mucho tiempo, pois, verdad? Ben, diferentes formas de comunicar. Por exemplo, isto que é tan simple. Bueno, os que tedes a experiencia de alumnos que publican nos blogs, sabedes o efecto que isto produce nos rapaces. Eu, cada vez que o fago cos alumnos, sígome asombrando, o sea, cada vez que ven que son capaces de pasar a barreira, de pasar ao outro lado do que ven, do que están familiarizados a ver na pantalla, de vir desde aquí ao outro lado. E eles, claro, nos pedimosles que creen unha conta de correo electrónico, sus papás. A conta de correo electrónico créase na casa, saben, o sea, crean ya os pais, e o que si facemos é poñer o mismo contrasinal para todos os rapaces da mesma aula, de maneira que tanto os papás como eu, por exemplo, que son a tutora ou as outras tutoras, poden entrar nesas contas, bueno, por un rollo de seguridade, porque son menores. Pero claro, é importante que teñan a súa conta por isto, porque cada vez que publican algo, aquí abaixo pon publicado por Aida Veiga, e isto a Aida Veiga es que la hace sentirse de outra maneira, sentiuse moi importante. Nesta tarefa o que se lles pide é que fagan a fotografía, que a imaxe sexa súa, do autor da entrada, e que o texto sexa deles e que teña, alo menos, un hiperenlace. Claro, a primeira vez que escoitan a palabra hiperenlace, parecelles algo do outro mundo, claro, logo nada, o sea, é cuestión de tal, fano. Esta é a primeira actividade que fan unha entrada donde presentan o que queren, pode ser personal, a súa mascota ou a súa vila ou o que sea. Bueno, lo de los hiperenlaces, cuando le cogen el gustito, bueno, es mucho. Eu pido que sea un, pero estes, por exemplo, pois o cachorro, o pastor, o sea, porque gustalles, o sea, cuando ventas les empiezan a emocionar, e hai hiperenlaces a tope. A min pareceme ben, porque é a ventaxa, é a gran ventaxa do texto electrónico esta facilidade para enlazar, Pode ser tamén un informe escrito, claro, por exemplo, no proxecto de contos tradicionais, xa estamos fora de tempo, yo ya me lo temía, que vos dixen. Bueno, queda vos a lista, tedes a presentación, todos estes enlaces están activos, todos remiten a traballos que, menos entrada no dicionario, porque este dicionario, que é unha das cousas que máis nos gusta, temos 3 dicionarios feitos. Adoramos este que foi o primeiro, que é o das palabras bonitas, pero é tan gordo, teríamos que escanealo, e nunca tuvemos tempo de pararnos a escanealo. Esta que está fotografiada aquí é a páxina que escribira a miña filla, que estaba en segundo A, como vedes, e agora está en terceiro de carrera. O sea, ten uns cantos anos, verdad? E, bueno, pois nunca tuvemos o tempo, nin o vamos a ter. A renglón seguido aquí tiñades, a ver, bueno, aquí hai distintas tarefas explicadas, paso a paso, como se... cal é o encargo e cal é a secuenciación, vale? O que se lles pide, a secuenciación do que se lles pide a eles, por exemplo, coñecer a Cristóbal Colón, a súa época, as circunstancias da primeira viaxe a América, despois de poñer en común, elaborar un guión, elaborar seguindo o esquema de traballo documental e publicar tal. Aquí teríades o acceso aos que foron finalmente os traballos desto. Eu puxenvos varios exemplos, algúns moi actuales, por exemplo, este foi da semana pasada, e outros son de hai máis tempo, non? Os proxectos, que tamén os tedes aí enlazados e podedes ir directamente aos proxectos, e logo esta é a parte importante, para nós e para eles. Eles teñen que autoavaliarse personalmente e avaliar o seu traballo. Nós temos que establecer, que xa os establecimos con anterioridade, cal é o proceso de avaliación, que pode ser unha rúbrica ou unha plantilla, deixareivos tamén exemplos de plantillas, e un enlace a que é unha rúbrica, porque a palabra rúbrica que apareceu na LOMCE e acaba de despertar un montón de fantasmas, nada, vos e eu estamos fartos de saber o que é unha rúbrica, non hai problema ningún. E autoavaliámonos. Bueno, aí están os exemplos de outros proxectos, e esta é a bibliografía, e nada máis, moitas gracias.
había medido el tiempo. Olga comentou moitísimas cosas interesantes. Esta última parte da ponencia foi un pouco rápido, pero tedes os materiais na aula virtual. Ademais, Olga, como comentou durante a exposición, sempre pon os seus materiais a disposición do profesorado. Non sei se tedes algunha pregunta rápida, temos, eu creo que 5 minutos moi escasos para todas as ideas interesantes que lanzou Olga. O traballo escolar ten que ser curricular e avaliable, que é o que estaba ahora. Os nosos alumnos, hoxe en día unha reflexión interesantísima, son consumidores de información, pero non produtores na escola, e dende a biblioteca temos que intentar que eles sean tamén produtores desta información. Non sei se queredes comentar algunha cousa sobre isto, non? Bueno, nada, pois moitísimas gracias outra vez a Olga. Esperamos seguir contando con ela. De verdad, sempre luchando.